quixera empezar dicindo que a Escola de Hostelería, que chaman así, é un obradoiro de emprego, non é unha escola de educación reglada, non é unha FP, ni de primer ciclo, ni de segundo. É un obradoiro de emprego para maiores de 25 anos que están desempregados. E que isto é o patrocinador e o promotor de todo isto é a Mancomunidade do Salnés, non é o Concello de Grove, é a Mancomunidade do Salnés, en representación dos 9 ayuntamientos, dos 9 concellos da comarca. O alcalde de Grove sabe moi ben a solidaridade dos concellos do Salnés nun tema tan vital e tan importante para o Grove como é a agua. No seu día era necesario desdoblar a tubería que viñera hasta o Grove porque había os problemas de presión, e todos os concellos do Salnés, todos os concellos, arrimamos o hombro e pagamos o 50% do coste, estámoslo a pagar. Por tanto, en temas de solidaridade da mancomunidade, o alcalde de Grove conoce perfectamente ese tema. Non o aplica tamén porque solidaridade sería tamén que o Grove estuvese o día coa mancomunidade, entre outras cousas. Hai anos que non paga agua e todo eso. Este tema que vexo a través dos medios do alcalde de Grove coa Diputación é un problema do alcalde de Grove e supoño que da Diputación, pero desde logo non é da mancomunidade, non é un tema da mancomunidade. Por tanto, ese problema de que se a Diputación tomou a decisión de crear unha rede de pousadas e unha delas se instala aquí e non lle queren dar licencia, non se pode trasladar a outras cuestións distintas, ou entendo eu que non se debía trasladar. En calquer caso, eu, como presidente da Mancomunidade de Salnés e como persona que traballo diariamente na potenciación turística da nosa comarca, podo opinar que estou de acordo con que se monten pousadas no Salnés, que nunca as vimos como unha competencia ao sector hotelero, senón máis ben como un complemento. As pousadas, como todo o mundo sabe, están especializadas na accesibilidade e na recepción de persoas con dificultade de mobilidade, cousa que non ten o actual sector. Por tanto, nunca vai a ser unha competencia para o sector do Grove, nin de Sanxenxo, nin de Vilagarcía, nin de ningún lado, senón vai a ser un complemento. Desde aí, o alcalde do Grove que tiña que vir a máis as reunións, que non ven nunca, e ali, en sede comarcal, discutiríamos estas cousas. Con respecto á continuidade do obradoiro de emprego e de hostelería, por parte nosa, está en elaborarse outro proxecto para presentarlle a Xunta e que sigan. Por parte das instalacións, o dono destas instalacións, a Diputación Provincial, mantén que nos sigue prestando estas instalacións. Non sei se este edificio, o edificio contiguo, que como todos ustedes conocen, ten tamén unha cociña enorme, onde se poden desarrollar os mesmos cursos e as mesmas actividades que aquí. É máis, a cociña é moito máis grande que esta, me parece. Entonces, tenos esa facultad. Pero non só non ten esa facultad, sino que en caso de que isto pase a ser pousada, as pousadas van especializadas, unhas por gastronomía, outra por cultura, outra... Bueno, esta concretamente podría ser a de gastronomía. De ser así, aquí mesmo se podría seguir celebrando estes cursos. En calquer caso, con moi boa previsión e preocupado porque siga o obradoiro de emprego, no supuesto que aquí haxa que facer unhas obras que impidan sempre desarrollar esas actividades formativas por parte de un ayuntamiento limítrofe, non do ayuntamiento de aquí, porque o ayuntamiento de aquí, como dixen antes, acude moi pouco ás reunións e entérase moi pouco do que tratamos. Cando tratamos de que podía haber un problema, se aquí se fai as obras que impediran desarrollar aquí o seguinte obradoiro de emprego, un ayuntamiento limítrofe, e aí, nada máis, que eu creo que os alumnos de Grove, que entre formarse na parte daqui da Lanzada e formarse no centro da Lanzada, a diferencia nula, pero ofreceu unhas instalacións dignas que é un pazo. E a Diputación ofreceu incluso o diñeiro para facer as obras mínimas que houvese que facer para que estuvese acondicionado igual que está isto. Eu concluiría estas pedindo, sobre todo ao alcalde de Grove, bueno,
que eso, que se mentalice que o Obradoiro de Emprego é unha cousa comarcal para todos os traballadores desempregados da comarca do Salnés, non para os traballadores de Grove, que el non ten ningún inconvite en solicitar outro Obradoiro de Emprego para o Grove, que busque unhas instalacións e que o faga, que eso non ten ningún inconvite. Se é competitivo, na Consellería aprobaránlo e fai no el. Este é comarcal, e as decisións sobre o mismo debese tomar en sede comarcal.